María, gran volumen pues sí. de libro. Un gran volumen pois pues, que eu titulase Ensamble Isaac e é pues, un homenaxe a Isaac Díaz Pardo. E Paco Díaz xa hai, xa hai anos que tiña en mente un, un proxecto así de, de homenaxe a Díaz Pardo Eh, a, a ben polo, porque este ano, o 2019... Bueno, cadraron as datas porque el polo visto, según fala aquí un pouco no limiar, xa tiña así algunha idea incluso antes del falecer, pero realmente eh, o, sá, o sábado, 22 de agosto pois pues, cumpliase os 100 anos do seu nacemento. Entón, digamos que saliu un pouco pois pues, por esas datas, non? E este ensamble xa, pero é un proxecto, pois pues, eu diría que <laughs> bastante grande, porque abrangue cerámica, abrangue literatura, abrangue artes plásticas, música... E entón, neste volume que recolle ese, ese ensamble, eh, Paco Díaz falou con, con os principais representantes da, da cerámica galega, de Buño, de Bundibós, e entón, querían facer algo, isto de ensamble, ensamblar, pois facer algo, cada un unha peza, que fosen ensamblando e sacar algo conxunto, non? Por exemplo, mira, vou buscar porque a verdade é que a peza é moi bonita. A mí, polo menos, gustoume moito. Bueno, a cuestión é que todos es estiveron... Moi original o libro, eh? Todos estiveron moi... E a idea de tamén. acordo en participar e o que xurdiu pois, foi esta peza, non? A peza é esta. E a partir de aquí, eh, o libro pois, está formado pois, por conversas por... con todos eses soleiros que participaron. Para que falen, porque claro, sabéis que realmente dice Díaz, eh, Díaz Pardo eh, artes plásticas pero ceramista uh -huh. Entonces, que falen un poco de toda esa, esa tradición que tenga a Olería Tradicional en, en, Galicia. en Galicia. Luego hay una parte de literatura, también falo con, con distintos autores galegos para que desen un poco a su idea de Díaz Pardo, a su opinión. O, bueno, uh -huh. Realmente, eso es eh, un libro de homenaje. Incluso hay una pieza de música con arranchos. Penso que facía bueno, moita falta moita... Un, homenaxe ah, sí, un homenaxe a alguén como, se, como día como Pardo, Que abarcou sí. to, eh, prácticamente todas as artes a partir da, o que diste, da, da cerámica. Foi un vanguardista uh -huh. en, eh, en todos os seus diseños que y recorre foi, o bueno, o E foi unha das persoas que máis fixo por Galicia. Tamén, que, nos tamén hai que decir, sé, sí, que sí, sí, tirou... porque puxo, puxo desde, desde arte a Galicia no, uh -huh. no mundo. Además, un hombre con una trayectoria eh, muy, digamos, galeguista, ¿no? de, uh -huh. un galego universal, eh, intelectual. Eh, además, creo que a pesa que nos que acabas de enseñar es maravillosa. Eh, una idea fantástica en este libro. Un libro muy visual y uh -huh. eh, uh -huh. eh, además también muy interesante por los textos que, que en él aparecen. Pues ya sabe, un homenaje a Isaac Díaz Pardo, en Ensemble Isaac. eh está ditado por eh, no eh, é de Paco Díaz é eh, de unha edición, unha edición un proyecto del un proyecto de de Paco Díaz unha edición especial pois xa saben todo o mundo de Isaac ou polo menos es homenaxe que se eh, que é unha pequena homenaxe de todo o que se merece Isaac